Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? De novo, saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos en plena Semana Santa, hoxe mércores 16 de abril, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Tamén se o queren en internet, en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Pois como non, falaremos xa da Feira das Nenas da Silva outra vez. Xa quedan poucos días para a súa celebración, será esta fin de semana, e repasaremos o cartel. Tamén lles falaremos de unha andaina que se organiza polo lago das Engrobas por parte do Concello e tamén da Festa Social da Terceira Idade o 17 de maio. Tamén se vai a facer unha homenaxe ao cura don Albino Verdía, deso falaremos, como de unhas xornadas informativas de axudas da transición xusta que serán a próxima semana. Recordamos que o Concello dispón de unha oficina de rexistro clave. Hai unha exposición ata finais de mes sobre o ferrocarril na Biblioteca Municipal de Cerceda e da ITV de Turismos que se pode pasar a finais deste mes e principios do que ven en Cerceda. En canto aos deportes, esta vindeira fin de semana apenas hai competición, só vai a xogar o Queixas na segunda categoría Galicia. O líder sabremos contra quen. Por último, o tempo, decirlles que para a xornada de mañán, xoves, entrará unha nova fronte que especialmente pola tarde e noite pode traer de novo precipitacións. De iso falaremos nun informativo que agora comeza. Como decíamos, tan solo quedan xa 2-3 días para a Feira das Nenas da Silva, que será este próximo sábado, día 19 e domingo 20 deste mes de abril, é dicir, esta vindeira fin de semana, todo centrado no campo da Feira das Nenas da Silva. Será o sábado cando comence a partir das 10 da mañán coa apertura da feira, donde ademais estará tamén amenizando a charanga os celtas con bombas de palenque para anunciar a apertura. Logo darase paso á inauguración oficial sobre as 11 da mañán a cargo das autoridades. A esa hora, un pouco máis tarde, comenzará a degustación dos freixós elaborados ali mesmo no campo da Feira da Silva. Se poderán degustar ao longo de todo o día. A partir das 2 da tarde hai sesión vermú co grupo Alborada e xa pola tarde paseos en carruaxes, tamén en ponis para máis pequenos, exhibición de esculturas de madeira con motoserra ao longo da xornada e tamén haberá exhibición de motocross a cargo de Motopark Cerceda. Ás 6 da tarde hai teatro infantil o sábado coa obra As Ferreñas, que volverá a estar representada por alumnos e alumnas do Colexio de A Silva. A partir das 8 da tarde do sábado, de novo, o grupo Alborada poñerá a música, pero tamén a partir das 9:30 comenzará a verbena coa orquesta Cubo. Eso en canto ao sábado. O domingo, ás 10 da mañán, comenzará de novo a feira con pasarrúas coa charanga Bebe Máis. Logo haberá actuación do grupo Folque Ruada da Silva e tamén a Silva Ruada. Toda a mañán do domingo haberá feira cabalar con concursos e exhibicións e despois entregarán os premios pola tarde, entregaránse xa a partir do xantar. Tamén decilles que a partir da 1 da tarde haberá degustación de bolos preñados de xeito gratuito o domingo e tamén sesión vermú co grupo La Bamba. Ás 5 da tarde, regueifa con Lupe Blanco e Antonio e Suso de Xornes. Ás 6 da tarde, presentación da parella da Feira das Nenas 2025 a cargo de Pili Pampín e Marcial Mouzo. Haberá exhibición de freestyle con Paulo Montiño, un dos xa tradicionais que acuden á feira. Ás 8, a actuación do grupo La Bamba e ás 9 da noite, verbena coa orquesta Olympus. Estará tamén, haberá sesión de fogos de artificio. Os 2 días haberá carpa de exposicións multisectorial e pulpeiras. Lembren que eso será a próxima fin de semana. Todo organizado polo Comisión de Festas do Espírito Santo, colaboración co Concello de Cerceda e a Diputación Provincial.
máis temas. Agora lles imos a falar de unha ruta de sendeirismo, ou mellor dita, unha andaina polo lago das Encrobas. O sábado, día 26 de abril, o Concello de Cerceda organiza unha andaina polo lago das Encrobas con unha ruta circular de 8,4 km con saída que está prevista ás 10 da mañán na entrada principal da mina en Meirama. Se fará tamén unha parada no aliviadeiro para tomar algo de agua e froita aproximadamente na mitade do camiño e logo regresarase ou chegarase ao punto de partida sobre as 12:15 da mañán. Recoméndanse levar calzado e roupa axeitada. É unha actividade gratuita, pero hai que inscribirse previamente. Teñen que facelo a través dun enlace que atoparán na web do Concello, www.cerceda.org. Estará o prazo aberto ata o 23 deste mes de abril. E se queren ter máis información, tamén poden chamar polas mañáns o teléfono 981 68 50 01. Xa coñecemos a data para a festa social da terceira idade de Cerceda, que será o 17 de maio. Esa é a data que coincide, además, este ano vai a coincidir co Día das Letras Galegas. É a festa social da terceira idade o sábado 17 de maio. Será de novo na Polideportiva de Limeixa no Piñeiro a partir das 2 da tarde, donde de novo se espera que sexa multitudinaria. O plazo para anotarse vai abrir o próximo luns 21 de abril. Luns 21 de abril abre o plazo e permanecerá aberto ata o 9 de maio, así que terán tempo de sobra para anotarse. As inscripcións se poderán facer por teléfono no 981 68 60 68 ou presencialmente na terceira planta da Casa do Concello. Máis temas, falamos da homenaxe ao cura don Albino Verdía, colaborador ademais desta casa da Radio Televisión de Cerceda. Será o sábado día 31 de maio. Un grupo de veciños organiza unha homenaxe ao cura de Queixas, de Cerceda, de Encrobas, de Meirama, de Lesta e de Mercurín. O acto comenzará cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas para despois celebrar un xantar ás 2 da tarde na zona do aparcamento ao lado da igrexa de Queixas. Para o xantar, que será a base de entrantes, pulpo, carne con postre, etc., tamén se incluye un agasallo no precio que lle farán a don Albino. O precio é de 40 euros para os adultos e nenos de 20 euros. A partir das 4:30 da tarde actuarán as pandereteiras de Encrobas e o grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda. A semana que ven haberá de novo unhas xornadas para dar a coñecer as axudas que poden obter as empresas para a transición xusta. O próximo xoves 24 de abril, ás 10 da mañán, no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo, terá lugar unha nova xornada informativa de transición xusta. Durante a mesma presentaránse en detalles as diferentes axudas empresariais e tamén os requisitos e os procedementos para solicitalas, co fin de facilitar o acceso a estes recursos e resolver problemas ou dúbidas. Ademais, será unha excelente oportunidade para establecer contacto con outros axentes do ecosistema empresarial. Para asistencia é imprescindible inscribirse. Teñen que facelo nesta dirección de correo: atgalicia@transicionjusta.gov.es. Tamén poden obter máis información neste número de teléfono 618 312 849. Presentarase nesta xornada a cargo do alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, pero van a falar despois ao longo da mañán Nuria Álvarez, que é axente para as zonas de transición xusta de Galicia, e tamén María Teresa do Río, xerente de Crismaval Cartón. Outro tema, o Concello dispón de unha oficina de rexistro clave. Isto é que o Concello de Cerceda, aqueles veciños que queiran, poden acadar aquí as credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas administracións, é dicir, a obtención da identificación clave móvil, clave permanente, que se realiza de xeito presencial nesta nova oficina do Concello, evitando desplazamentos fora do mismo. Calquera persoa que así o desexe pode obter de modo presencial e sin desplazarse fora de Cerceda a identificación
clave, que é necesaria para acceder aos servicios digitais e a acreditación de identidade se fai nesta propia oficina por un empregado público que verifica a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil onde debe chegar unha mensaxe SMS de benvida ao sistema. Clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade de ter certificado digital ou DNI electrónico. Máis temas, se vostede quere, pode ver unha exposición de 150 anos da chegada do ferrocarril galego. Está exposta na sala de exposicións Xosé Neira Vilas, que está na Biblioteca Municipal de Cerceda, no campo da Feira de Cerceda. Estará exposta ata o 28 deste mes de abril e se pode contemplar de luns a venres, polas tardes de 3 a 8, agás os festivos, e tamén os sábados pola mañán de 10 a 1. En canto a ITV de Turismos, decirlle que a Unidade Móvil de Inspección Técnica de Turismos da empresa Supervisión e Control vai a estar en Cerceda, no noso concello, dende o día 30 deste mes de abril ata o día 6 de maio, excepto os días que sexan festivos ou fins de semanas. Estarán na entrada superior do parque acuático. Se alguén quere pedir cita previa, xa pode facelo. Pode facelo ben por teléfono no 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Nos deportes, nesta fin de semana paran prácticamente todas as competicións deportivas, a que é Semana Santa. Sin embargo, si xoga a segunda categoría Galicia de fútbol, donde o Queixas se mide o 11 Caballeros. O partido será este próximo domingo, día 20, ás 6 da tarde, na Revolta. Outro partido importante para o Queixas, que lembren xa encabeza en solitario a clasificación e, lóxicamente, con ascenso directo de categoría. O ano pasado ascendía a Segunda Galicia e ten agora todas as posibilidades de ascender de novo, de xeito consecutivo, o equipo de Pablo a ascender á primeira categoría Galicia, categoría na que xa estivo brillantemente fai varias temporadas. O partido é o domingo, ás 6 da tarde, no campo da Revolta. Un Queixas que de vencer neste próximo encontro xa serán 11 partidos consecutivos sin perder. Nestes últimos 10 partidos leva 8 vitorias, 2 empates. Así que magnífica a temporada que está facendo o equipo do Queixas, que si xoga esta próxima fin de semana. Xa co tempo, mañán xoves, agardamos un sistema frontal que se vai a chegar a Galicia. Con esta situación, mañán os ceos van a presentar pola mañán intervalos de nubes e claros. As precipitacións poden comenzar polo oeste xa a partir da tarde, pola tarde, noite, que cando se espera que entre esa fronte. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso e os ventos soprarán de compoñente sur moderado con intervalos de fortes no litoral atlántico. E xa lle decimos tamén que de cara ao venres será un día de moita inestabilidade atmosférica coa presencia de aire frío. De xeito, o venres o ceo vai a estar parcialmente nublado con chubascos xeralizados acompañados de treboadas. As temperaturas mínimas ascenderán de novo lixeiramente e o vento sopra do suroeste pola mañán, sendo de noroeste a partir do mediodía. Pois co tempo revolto para os próximos días rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.